Oh, a drop of Nelson's blood wouldn't do us any harm. A drop of Nelson's blood wouldn't do us any harm. A norma dos 4 pasos é unha das regras do fútbol gaélico que máis chama a atención en Galicia. Mesmo é fonte de confusión para moitos xogadores e seareiros. Para explicala, comezaremos pola base. Que é o que nos di a guía oficial? A guía oficial nos di que cando un xogador está en posesión do balón avanzando, só pode transportar a pelota durante 4 pasos consecutivos como máximo. Se non avanza, só pode sostela nas mans durante o tempo que se consideraría o necesario para dar 4 pasos, tamén como máximo. A falta con que se castigaría esta incorrección sería a de transportar ou soster excesivamente o balón. Porén, se vemos un partido, os xogadores moitas veces avanzan co balón moita distancia. Como o poden facer se só poden levar o balón 4 pasos? A cuestión está en que non poden dar máis de 4 pasos consecutivos, é dicir, dunha tacada. Pero se botan o balón no chan, ou se fan un solo, que é como un toque co pé, xa non son consecutivos. Diríamos, para entendernos, que facendo un bote ou un solo, renovan a posesión. Iso sí, como o bote é máis sinxelo, e o que se trata é de darlle opción ao defensa de roubar a bola, non deixan tampouco facer 2 botes seguidos. Pódese botar todas as veces que se queira, pero non 2 seguidas. Solos si que deixan os que queiras, seguidos ou non. Ben, xa temos unha cousa aclarada, así que volvamos cara atrás e fixémonos exclusivamente neses 4 pasos concretos entre botes ou solos, nese período de posesión de 4 pasos. A norma indica 4 pasos exactos, como máximo. Mas se ollamos un partido e nos poñemos coa lupa a mirar isto ao detalle, de novo nos chama a atención que é habitual que algún xogador dé a 5 e mesmo 6 pasos e non lle piten falta. Por que pasa isto? Isto pasa pola interpretación da regra, que non se fai estrita como no baloncesto, senón que árbitros, xogadores e afeccionados, a base de veren e xogar en moitos partidos, teñen xa integrada e admitida un tempo de posesión ou unha sensación temporal subxectiva que lle é lóxica. De feito, todo o mundo do gaélico considera prexudicial para o espectáculo parar o partido demasiado por este motivo. Como dicilo de outra maneira? Se un xogador nun xiro, ou nunha finta, ou nun choque cun defensa, dá un paso de máis, ninguén, nin sequera o árbitro, vai estar contando os pasos exactos, porque é imposible. E cando a cousa xa sexa flagrante ou reiterada, será esa percepción subxectiva de exceso de posesión a que sí será de feito castigada con falta. E antes de rematar o vídeo, unha cousa máis. Que pasa se me quedo quieto co balón ou o levo andando? Pois aí xa tes que ter máis cuidado, porque o espírito do deporte é que sexa áxil, rápido e divertido. Así que, aínda que na práctica terías o tempo de dar 4 pasos, o que viría sendo máis menos uns 4 segundos de posesión, os árbitros, os adversarios e o público van, subxectivamente, tender a considerar máis axiña que estás retendo o balón. E, curiosamente, pode que che piten a falta a fume de carozo. E nada máis. Agardo que este vídeo vos sexa de proveito. Se xuntamos moitos likes, facemos máis do estilo. Un saúdo a todos e todas.